espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Se estades vendo isto, o Papa está morto. Morto de ganas de ver o especial da Caixa Negra da Nostromo de Curas no Cine. Hoxe un especial no cal imos a falar de diferentes papas e curas no cine, así que entramos de cheo e Fer vainos a falar dunha... Bueno, antes de todo, presentarnos, por se non nos conocedes. A Sí. esta altura. Hoxe é necesario que me presente eu, non? Porque estou aquí neste período de non ter barba, non? Un período no que me acabo de afeitar a xente que... A xente que non... Pois o filtro. A xente que está escoitando isto por iVoox, non? Ou polo Spotify, bueno, pois que se quere, se ten curiosidade de saber que había aí debaixo durante todo este tempo, pois ben pode ir a nosa canle de YouTube e verme a min sen barba, non? Pero bueno, aquí estamos, listos en calquera caso para falar aquí de cregos no cine. Será Fer Liñares e tamén temos o outro Paco Cortez. Que tal, rapazada? Teño que aclarar unha cousa, realmente, igual que cando morre un papa ata que se escolle o seguinte e aí como un período de transición, non? Hai unha tradición que Fer cumple escrupulosamente, polo visto, que é cando morre un papa afeitarse en señal de duelo e non deixe a barba longa de novo ata que non escollen ao seguinte papa. Así que, por favor, que a fumata branca chegue canto antes para que Fer se sinta novamente cómodo ca súa barba de sempre. Van aí chamar o porteiro do Barcelona para que xa fumata branca xa de... E eu son Paco Cela e imos proceder, así que Fer, que película de curas no cine, papas no cine? Paco, unha pregunta, porque estaba te vendo desde fai un cacho e dicía, Paco ten algo raro hoxe, xa o sei. Eses interruptores de detrás son novos, verdad? Non os tiñas antes. Non, Por o resto estás como sempre, máis ou menos. máis ou menos. Dixo que Estén escoitando a capucha a de sempre. para que nos estén escoitando e non vendo, se van ao noso canal de YouTube, aparte de ver a Fer sen barba, ven a Paco vestido de monxe franciscano con hábito. Así que, despois desta pequena aclaración... Ou do de Scream, eso deixámolo un pouco... Sí. O que vos Eu mira. xoguei demasiado Dragóns e Mazmorras como para non saber que vas de pícaro. Morte, pícaro, Scream sin careta e, neste caso, cura en especial dos curas no cine. Fer, que película viche? Pois, seguindo aquí esta temática papal, non? Vou falar de Las sandalias del pescador. Unha peli mítica, precisamente, que toca de cheo este tema, non? E a película é unha película bastante antiga xa, do ano 1968, mirei, o cal me sorprendeu, porque é unha peli en color, eu tiña como máis na mente que sería dos 70 ou algo así. É unha peli protagonizada por Anthony Quinn. Anthony Quinn, que para xente da nosa idade, de 30 e pico, coñecido, entre outras cousas, por La noche de los castillos, verdade? Que era un programa que botaban aquí na televisión, que era unha especie de concurso en plan gincana, e saía como unha proxección de Anthony Quinn aí prometendo non sei cantos maravedíes para o gañador do concurso. Non sei se vos acordades. Perdona que te interrumpa, pero tamén é un dos protagonistas de Camino de Santiago. Efectivamente. Houve unha época moi de Anthony Quinn aquí nos 90, non? O primeiro así americano en falar do Camiño de Santiago. E tamén de participar aí na televisión española, non? No programa este dos castelos. Anthony Quinn é un tipo que daquela era coñecido porque facía papéis de latino, porque Anthony Quinn é latino. Anthony Quinn é nome artístico, o tipo, non vos sei dicir agora mesmo de que país ten orixes, pero ten orixes latinas. O que me chama a atención é este un pouco Ben Kingsley, pero a inversa, non?
Ben Kingsley, que sempre temos a coña de que pode facer de indio, de árabe, do que sexa, non? Neste caso, Anthony Quinn é como unha persoa racializada, pero que tamén o meten a facer de americano, o meten a facer de europeo do leste. En este caso esta última é o caso desta película, non? É europeo do leste. Estamos falando dunha peli dos 60, polo tanto estaba a Guerra Fría estaba moi a tope. A película toca este tema. En este caso interpreta a un cardenal ucraíno. Claro, que implica, non, ser ucraíno no 60? É un home que estuvo represaliado pola Unión Soviética. Recordemos que a Ucraína formaba parte da Unión Soviética. Veremos se non volve a formar parte de algo semellante en breves, pero bueno, Ucraína formaba parte da Unión Soviética e a religión, pois non me queda claro se na realidade estaba tan perseguida como o vemos aquí, ainda que non me extrañaría, porque o anticomunismo da Igrexa Católica era algo patente nesa época, e moito máis no contexto español. O caso é que este home religioso que estuvo encarcelado pola Unión Soviética dáselle unha especie de indulto enviado pois o Vaticano, non? Sácano do cárcere ali na Unión Soviética e marcha o Vaticano como cardeal, o que é nomeado polo Papa Pío XIII. Morre este Papa nun cónclave, é elixido el Papa un pouco, pero bueno, unha cousa un pouco Pedro Sánchez, non? Unha cousa un pouco que los varones del PSOE que loitan entre eles deciden poñer un títere. Aí din, mira, ningún de nós metemos aquí a un tipo que coordina o partido. E despois lle sae rana, porque o tipo ten unha axenda propia. Pois un pouco diso vai a peli. É un pouco... Sí, é un pouco a línea argumental de todas as películas de papas. Non, que están no cónclave en pan. A cal vamos poñer que resulte un pouco máis manexable, non? Por todo, sí, máis manexable e, que este tío empeza a pensar por sí mismo. O caso é que claro, esta peli tamén xoga moito co tema do medo nuclear, o medo a unha nova guerra mundial que había nesa época. Veremos se non hai unha cando publiquemos este episodio outra vez, pero bueno, daquela había un medo moi latente, non? E este Papa síntese obrigado pensa que o deber da Igrexa é mediar entre as potencias para evitar a guerra, non? Un Papa que se toma moi en serio ese papel e ademais ten esta contradicción, non? De home que viviu a pobreza, home que ven dun país comunista entende o que pasa no mundo obreiro, e o tipo non pode evitar vivir nesa contradicción entre predicar a pobreza frente á riqueza propia do Vaticano, non? E isto vese... Aquí teño un pouco de medo, porque o problema que ten esta película a falar dela, que grande parte do seu interese é o final. Non vou desvelar o final, pero sí que direi que hai un momento no que terá que mediar nun conflicto diplomático que inclúe a China maoísta. E ten un encontronazo dialéctico co enviado da China maoísta que lle di, eu por estar aquí estou arriscándome. Quero dicir, eu por estar disposto a parlamentar cos americanos estou poñendo o meu pescozo en xogo. Se algo daqui se interpreta no meu goberno como traición, condeado a morte. E vostede está aquí que non se está xogando nada. Esa é a diferencia entre nós, non? Entón o Papa comprende que se quere que ao igual que fai este chinés, si el quere conseguir algo, vai que ter que asumir riscos. Eso é o que desencadenante, digamos, do clímax da película. É unha peli moi bella, cun ritmo de peli bella, pero a mí é un pouco naif tamén, un pouco sinxela nese
nos plantexamentos morais. Pero eu penso que é unha peli que aínda paga a pena ver. Ademais, a min faime un pouco de... Eu sempre son moi defensor destas pelis que eu non quixen ver e as vin igual. Esta é a típica peli que pillei empezada na tele e quedei ata que acabou, sabes? Non é unha peli que dixen menudo clásico do cine, vou na ver, non, unha peli destas que me conseguiron capturar e para min eso significa algo. Quere dicir que non é difícil de ver. Así que eu recomendaría. Ben, pois eu traio-vos unha peli de Costa Gabras que é Amén, gravada no 2002. A min puxeronme no instituto para falar do tema nazis no cine e neste caso inclúe tamén o contido papal. É unha peli que ten dous personaxes principais. Por un lado está o mítico actor alemán que fai de alemán ou ben na Segunda Guerra Mundial ou ben digamos na Guerra Fría, que é un tipo que se chama Ulrich Tucut, que sale en Adult Runs de Costa Gravas, sale en El Desertor, La Cinta Blanca, La Vida de los Otros, Operación Valquiria, a bella non a do actor americano. E é un tipo non a de Tom Cruise, é un tipo que durante a Segunda Guerra Mundial é especialista en química. Entón empeza a traballar, non sei se é membro do exército ou traballa para eles, pero era o tipo que facía os filtros para a auga cando estabas en batalla. O sea, daba unhas ou era unhas especie de aspirinas ou algo que tú lle botabas a auga para eliminar todo tipo de patóxenos, non? E poder beber auga dulce que non te matara. Pero no momento dado da guerra encárganlle facer gas nervioso chungo para soltar en situacións. E o tipo quere retrasar o uso dese gas o máximo posible, pero ve que lle é casi imposible. Entón, que fai? Recurre á igrexa, e aí entra o segundo personaxe, que é un cura tamén alemán, que lle conta un pouco que pues, está producindo gas para liquidar personas en masa, e o tipo decide que vai a intervir e que vai intentar xogarse a súa vida, vai intentar facer unha serie de xogadas para que o Vaticano se posicione en contra dese asesinato masivo de inocentes. Entón o tío vai ao Vaticano, conoce a Pío XII e non vos vou desvelar como acaba a película, pero pouco caso lle fan. Unha peli, pois, un pouco lenta. Eu recomendo vela, sí, non é das mellores de Costa Gabras, pero está entretida e é unha cousa que me puxaron no instituto e faime gracia contar as películas que me puxaron no instituto. Poderías explicar un pouco Costa Gabras, porque, quero dicir, mencionámolo, pero non é un director que eu teña tan controlado, quero dicir, é un nome que teño escoitado, pero non o teño tan... É un director de cine social, digamos, ten pelis que van en contra, teria que mirar a Wikipedia para acordarme dos nomes, pero ten pelis, ten Z, que é unha peli que o sea, non fala abertamente de Pinochet. Paco, si queres simplificar, por favor que non nos cancelen en comentarios, é Ken Loach con 30 anos máis que Ken Loach, unha cousa así, baixo un peso. O sea, é o Ken Loach da xeración anterior. Sí, un pouco sí. É director antigo que fai cine social que vai sobre todo en contra dos totalitarismos que viviu no momento. Noutro momento falaremos de totalitarismo no cine e falaremos ben de Costa Gabras, pero ahora mismo píllasme sin ter un listado das películas. Vinas todas. De todas formas, eu dicías que viches no instituto, e que eu creo que este home, que Costa Gabras, é moi director de pelis que che poñen, porque eu, Fermas e eu estudamos xuntos, pero igual na súa clase non lla puxeron, pero eu xuraría que me puxeron na clase de ética Desaparecido, que é a que ten en Chile con
un pai que vai buscar ao seu fillo que é Sí, sí, sí. xornalista estadounidense, tal, tamén é del, De e eu Jack estou Lemmon. convencido que esa película que non la puxeron na ESO. Sí, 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 Pois puxeron en hostia, cuarto de ESO, non la puxeron, Sí, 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 efectivamente. sí. Non aquel sabía que era o del. se busca filmografía que fale do golpe de estado en Chile ou que fale desos momentos, sale algo de Costa Gabras. Pero bueno, eso, pues recomendo a Miraina e xa nos dades a vosa opinión. Paco, tú que nos trouxeche? Pois eu traio unha peli relativamente recente, desde logo máis recente que as que estamos falando ata agora, ten uns 5 ou 6 anos, perdón, dirixida por Fernando Beireles, o realizador brasileiro que, entre outras, por exemplo, dirixiu Cidade de Deus. E esta película que vos vou falar chámase Os dous papas, de Two Popes, e é unha película que me pareceu moi interesante porque plantea con personaxes históricos un suceso ficticio. É dicir, todo o que sucede nesta película podía ter sucedido de verdade, os personaxes son reais, pero o que conta nunca sucedeu. O que conta, os dous papas do título son o Papa emérito finado hai un par de anos, Benedicto XVI, e o Papa o Papa que é o mellor, o Papa que acaba de palmar cando saquemos este programa, Que Jorge sutil, Paco. Bergoglio, o noso Papa tocayo. Pois a película imaxina un Hostia, nunca encontro entre pensara, Papapaco, estaba guai, qué pena que nunca tirara de que nunca tirara diso. un encontro entre estas dúas persoas pouquiño antes da renuncia de Benedicto XVI en Castel Gandolfo, na residencia de verán dos papas, e a película é unha especie de duelo constante de dúas personalidades é unha película que se non che mola os diálogos non che vai molar moito porque basicamente reflexionan sobre o papel da Igrexa, sobre o papel do papado, sobre o que significa a fe ou a falta dela a día de hoxe, sobre as súas dúas visións contrapostas da Igrexa Católica, porque claro, en teoría non, Benedicto XVI representaba un sector máis conservador, máis herdeiro da tradición de Xoán Paulo II, e en principio Francisco parece que representa un sector máis aperturista, non tanto que sea un sector reformista, porque é certo que non establece uns grandes cambios na forma de actuar da Igrexa Católica, pero sí que a nivel discursivo, non, que introduce todos esos temas un pouco, digamos, unha xenda social un pouco máis sensible. Entón, nesta película o que se ve é ese choque desas dúas formas de entender a fe, desas dúas formas de entender a Igrexa Católica, a través deso, dun encontro completamente ficticio, que a min gustoume bastante porque os humaniza moito, porque é como moi agudaz, porque en vez de poñerche dous personaxes hiperserios, tal, non sei que, grandes teólogos, bla, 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 eso poncho, pero comparten unha pizza, ven un partido de fútbol xuntos, o Papa Ratzinger contalle a Francisco que a súa serie favorita é Rex, un policía diferente, e ten posto un capítulo de Rex, un policía diferente no seu despacho cando vai falar con el, tal. O sea, ten ese toque, non é unha comedia, pero ten uns toques de comedia que lle sentan moi ben. E despois ten outra parte que para min é que máis flaquea, porque a figura de Francisco é un pouco controvertida en Arxentina pola súa connivencia ou falta dela durante a época da xunta militar, da dictadura arxentina. Entón, por unha parte, é como que colle dous discursos contrapostos, dá unha imaxe de Francisco como un home que chega a acordos como líder xesuíta Pero pode empatizar con Benedicto XVI, que tamén ten o seu lado. Despois iremos sobre eso, ca ditadura, e a vez pois conta como fai esforzos para intentar que persoas vinculadas a familiares, etcétera, sindicalistas, estean protegidos dentro de propiedades da orde xesuíta. Entón, dá un pouquiño esa idea contraposta e conta unha evolución persoal de unha persoa que inicialmente era moito máis conservadora ata unha persoa que asume unha certa cosmovisión progresista dentro do que é un papa e do que é un cardeal, un obispo. E todo este traballo que fai ca parte arxentina, que é moi curioso, de feito, ten bastantes escenas, a película está casi toda en inglés, pero ten escenas en italiano, escenas en latín e escenas en español sudamericano, máis concretamente en español arxentino. Pero despois non se atreven a facer o mesmo co Papa Benedicto. Entonces, cando ao final da película ti pensas que van a empezar a entrar un pouco no pasado en Alemania del durante a guerra, que tampouco quero dicir, pareceríame máis chungo o tema do Papa Francisco porque a súa controversia é sendo un adulto. A do Papa Ratzinger, ao final, a súa relación co nazismo é o dun rapaz de 15 anos nun período de movilizacións obrigatorias, do final da guerra, cando non hai homes en idade de reclutamento, etcétera. Pero directamente non se atreven a abrir ese melón
e pasan un pouco por riba deso. Cando, pois eu creo que sería a forma de terminar este traballo de humanización. A mí parece unha boa película. Os papas son Anthony Hopkins e o Papa Benedicto, e Jonathan Pryce, o Rei Señor Supremo de Xogo de Tronos, que ademais facían xa moitas coñas daquela, co que se parecía a Francisco e o Papa Francisco, o sea que a Unhas nivel eleccións, polo de menos, repartos O, está moi o ben parecido collido. o parecido físico entre ambos actores e os seus é representados é increíble. brutal. Sí, sí, o Sí. sea, unha elección de casting que se nos tinguimos o físico é de 10. É increíble. Sí, Eu cando vi a tamén a película, interpretación, porque Hopkins ten ese rollo frío que ten el, sabes? Frío, pero a vez dominante, moi está moi ben. Para min, home, eu nunca conocín a ningún papa, non sei como era, pero para min probablemente Benedicto se parecese á imaxe del que dá Hopkins esta película. eu cando vin a película sí que conseguí unha cousa que é que por momentos a túa mente desconectara e parecera que estuveras vendo un documental grabado cos dous papas de verdade. Claro, pero aí quería chegar eu. Este un pouco, eu non vin esta peli, ten un pouco o problema que tiven con Nomadland. Non cando a vin, que me gustou, pero por que non é un documental esta peli? Sabes, un pouco ese tema, non? O rollo de quero mostrar unha realidade, pero como é moi complicado gravala, vou na interpretar, a min bótame un pouco para atrás. O mellor estou moi equivocado aquí, porque o mellor a peli paga moito a pena, pero foi o que me pasou con Nomadland, foi como que, joder, que interesante isto, pero non podo evitar pensar que que esta realidade existe non me están amosando, están amosando unha, sabes, unha especie de, bueno, non, unha especie non, unha representación, non, unha dramatización de feitos reais. Entón non sei, dame un pouco, provócame un pouco de rexeitamento, non sei como dicilo. Pero porque eu creo que precisamente o apostar por coller personaxes históricos e presentalos nunha situación ficticia, para min sacas algo moito máis documental que se o fixeras que se fixeras un documental como tal. Non sei explicalo. A min parece que está ben escollido o formato. Ben, Fer, ti que peli nos traes nesta segunda volta? Pois eu traigo Silencio. Voume marchar agora un pouco da temática papal, aínda que me quedo dentro da temática religiosa, non por nada, porque lamentablemente non vin tantas películas sobre papas, entón estou, bueno, pois compenso cunha peli pois sobre unha parte da igrexa se cadra máis amable ou que eu creo que a xente identifica como máis amable, non? Non vos parece a vos que son como dúas partes da Igrexa Católica que o mellor están nas antípodas? O Papa como figura da estructura eclesiástica, non? Dese centro de poder do Vaticano fronte aos misioneiros, que é o que vou falar eu agora, que son estes currantes da religión que van polo mundo en teoría, sempre sendo conscientes das excepcións, facendo boas obras, á vez que, bueno, que espallan a religión, non? Esta tarefa de evangelización. Esta peli é moi interesante, unha película do ano 2016 dirixida por Martin Scorsese, que teño que dicir que a min gústame moito, non ten moi boa fama e non, eu penso que a súa fama mala é por mor da dobraxe. Explícome. Esta película trata da evangelización de Xapón por parte dos portugueses. E claro, ten un pouco o mesmo problema, actores de dobraxe facendo acentos, basicamente. Ese é o problema. Falando rapidamente. Que é un problema que, por certo, que tamén ten a peli esta... Joder, merda. The Brutalist. É un problema que tamén acusa de Brutalist. Pero tamén hai moitas películas que teñen moito máis éxito en España que en outros países pola dobraxe española. Sí, estou de acordo, pero bueno, sí que, a ver, sí que é verdade que as comedias gañan moito. Non vas facer que Silencio sea doblado por Goma Espuma. Claro. Deberías. Hostia, sí, pasalle un pouco como lle pasou ao Último Samurai, non? Que eu, na parte na que empeza a falar o emperador, que se supón que é unha parte moi emotiva, eu
tío, eu descojoname no cine. Xa contei isto neste podcast, non? De que tuve ese rollo mental cando estaba no cine vendo El último samurái, empeza a falar o emperador, que eu estaba contendo a risa e chegou un momento que pensei, que carallo, se me está facendo gracia, podo me rir, que non é pecado, nin é un crime. Simplemente rin. Bueno, volvendo á peli de que estamos falando, silencio. A película vai de un misioneiro portugués que marcha ao Xapón e pérdese no Xapón. Bueno, non unha vez máis non quero facer spoiler, así que non vou contar máis deste, pero bueno, é o padre Ferreira, non, que é un xesuíta, penso que é xesuíta, non? Un xesuíta portugués, e entón irán outros misioneiros ao Xapón seguindo os seus pasos, non? Vendo se aínda sigue vivo, que lle pasou, e de paso pois evangelizando. E ao chegar ao Xapón, estes xesuítas atópanse con moitísimas dificultades, non? Dificultades desde o punto de vista tanto cultural, e resulta moi difícil que comprendan xa non só o cristianismo xaponeses, senón a cultura e os valores detrás do cristianismo, non? Hai un claro choque de mundos, do mundo europeo fronte ao mundo asiático, e tamén unha resistencia e unha crueldade por parte das autoridades, non? Que os ven como invasores estranxeiros, porque ata certo punto son, que ademais veñen a establecer un poder que está por encima do señor, non? Feudal ali, e entón pois pasan por miles de humillacións, que sempre van por negar a Xesucristo e cousas polo estilo. O protagonista, un dos xesuítas protagonistas que vai a evangelizar, está interpretado por Andrew Garfield. Para mí, moi bo papel de Andrew Garfield. Comentábamos antes que Spider-Man e Kylo Ren. Iba a decir que fai... Kylo Ren é Adam Driver. Pero, digo, nesa peli non sale tamén Adam Driver? Pois non me acorda, a verdade, porque cando vin esta peli eu non coñecía a Adam Driver. Eu creo que sí, que salen os dous, pois eu dicía a coña de Spider-Man e Kylo Ren. Déixame mirar que teño aquí o... Iba a decir que Andrew Garfield fai moi ben de cristiano, porque tamén fai de cristiano en Hasta el último hombre, que é unha peli na que un cristiano se mete a voluntario na Segunda Guerra Mundial, pero di que non vai disparar ningún arma. Entón, como que todo o mundo se ríe del hasta que se mete a enfermero e empeza a salvar peña nunha batalla brutal sacando xente dunha masacre tolísima. Pois, efectivamente, estou mirando esa é Adam Driver. Sabes o que me pasou a min? A mí se me sonaba. Eu non fun consciente de quen era Adam Driver ata El despertar de la fuerza. Esta peli dun ano antes. Entón, sí, pode ser que sairía Adam Driver e eu non me quedei con el porque non o coñecía, pero sí, efectivamente está acreditado. Non vou contar moito máis. Para min é moi interesante este período histórico, en concreto esta parte da historia. Gústame moito esa representación de choque entre dous mundos. Tamén, bueno, un detalle curioso, moita gran parte dos acontecementos ocorren na cidade de Nagasaki, que durante moitísimos anos, bueno, ata que montaron as fallas ali, pois era o centro católico do Xapón, non? Era como a única cidade que tiña unha catedral e que tiña unha poboación católica un pouco significativa. E tamén comentar que nesta peli faise certa alusión, aínda que desto non sei tanto na peli, isto é algo que me quixen informar eu máis ou verse un pouco mencionado na película. Xapón é un país de moitas illas, que non só ten as illas principais, os portugueses chegaron a algunhas das illas pequenas, que son poboacións moi ailladas. Cando os portugueses son expulsados, o sea, cando os católicos son expulsados do Xapón,
estas illas seguen a practicar o catolicismo, pero sen ningún tipo de control coa Igrexa central, digamos, Sí, co con Roma. canon católico, evolucionaron de seu e mezclárono con tradición xaponesa das antigas religións xaponesas. Entón, existen unha especie de cristianismo raro no Xapón que en algunhas poboacións do Xapón que veñen daquela época, non? Non deixa de ser uns fulanos que estaban aínda a aprender o catolicismo que de repente deixaron de ter catecismo e seguiron eles pola súa conta un pouco, non? Unha cousa E bastante bueno, curiosa. aquí hai que completar. Que lle metemos? Eso é Vale, pois eu vamos a falar dunha peli que está en Prime de estrea, que cambiando completamente de tema, chámase Anatema e isto é moi fuerte para describilo. O sea, a peli é bastante mala, pero vai sobre que en Madrid hai unha iglesia que nas súas catacumbas hai algo así como unha especie de porta para traer demonios / objeto maldito ou algo. Entón, nas primeiras escenas están unhas nenas tomando a primeira comunión e despois de que esa cousa maligna se presente por aí, unha delas cortas a lengua no baño, corre carerilla, agarra un home e tira pola ventana e can ao suelo. Entón, a escena inicial é brutal. Despois, cumpleanos, puxelles das mans. entón, aquí ven o gracioso. Rouco Varela. Rouco Varela. O que era Ask Himself. Sí, por sí mismo non se lle ve, pero todo o mundo fala del. Durante toda a película se cita a Rouco Varela. Rouco Varela crea un grupo de especialistas para acabar co mal que hai nesa iglesia. Entón chama a muller protagonista, que é algo así como monxa, pero foi arquitecta. O sea, é arquitecta monxa e a arquitecta monxa asígnanlle un exorcista de oficio que é o Padre Cuiña para enfrentar este problema. E os exorcistas podenche tocar ou da boina ou do birrete, non? Bueno, sí. Pero este está en Madrid, é máis... Claro. Bueno, total, que é un rollo como el exorcista, pero con un exorcista que se chama Cuiña e unha monxa arquitecta. Recoméndoa? No, para pasar a tarde, sí. É a mítica película que nos recomendaría Paco. De Puxen Prime e nos saliu eso. Que ten de gracioso? Que falen de Rouco Varela cada 5 minutos. Hostia, eso parece má hostia. Estou por vela solo por iso. Espero que cobrase dereitos de autor ou algo así. O mellor puxo pasta, dixo. Vades a falar de cosas chungas por Madrid? Pois eu poño cartos e falades do obispado. No, faime gracia porque estou vendo o reparto e hai máis dun rostro secundario de Aquí non hai quen viva. O este era o padre Nicanor, non? Non. Bueno, non o vin, a verdad, pero... Sabedes o tío de Aquí non hai quen viva, que creo que tamén sabe la que se avecina, que sempre fala rapidísimo o calvo este, que o calvo xa tivo varios traballos tal, pois é a terceira persoa que aparece no reparto da película, Jaime Ordóñez. Pois o mellor é o Cuiña. Sabedes que a profesión de exorcista existe de verdade, non? Que non é unha cousa da ficción. Pero refírome, non digo que existe de verdade como en plan un curandeiro na súa casa que che di que che saca o demo de dentro. Non. Paco, Jaime Ordóñez é Cuiña, confirmamos. Pensei que ti ibas ir á cola do paro, en plan, levar o currículum. Que fixeche? Bueno, fun leñador, estuve na construción, tamén teño diploma de exorcista. Pois... curso de manipulador de alimentos e exorcista. Curso de manipulador de alimentos e de demonios. Pois o que quería dicir é que non me refiro a exorcista como un fulano na súa casa que estafa a xente. Refírome a un corpo de exorcistas da Igrexa Católica. Quero dicir que o Papa dá licencias de exorcista a cregos por aí, que se a Iglesia Católica certifica que hai un episodio de posesión, mandanche a un exorcista do Vaticano. Isto vai en serio, isto existe. Hai unha peli que se chama El exorcista del Vaticano, pero hai uns vídeos en YouTube de un reportaxe que se fixo hai anos
aquí en Galicia dos que iban poseídos a que ai, non me sale agora. A misa Pero do a Corpiño. mítica debe ser ao Corpiño, sí, que iban ao Corpiño a ser Díxeno por desposeídos. dicir, pero onde máis me pega, porque aquelo un pouco esperpéntico, con Bueno, perdón. buscades en YouTube Exorcismo Galicia e salemos o reportaxe mítico de, además desta señora que pon voz de dramático, e en Galicia acuden con sus Equipo de síntomas investigación. demoníacos. Sí, pues eso está aí. Bueno, Paco, tú que nos trouxeches? Pois eu vou aproveitar o resquicio que me deixas aberto falando de exorcistas e de que existen na vida real e do corpiño e todo eso. E vou falar da peli que inventou todo este rollo e probablemente unhas películas máis influentes da historia do cine, sobre todo no terror, máis imitadas e tamén teño que dicir bastante máis embellecida do que a xente tende a recordar. Eu vou falar de O Exorcista de 1973, a película dirixida por William Friedkin é protagonizada, aparte de pola nena do exorcista, que Linda Blair, está viendo aquí como se chamaba, por clásicos señores de Hollywood como Max von Sydow, acá o señor que xa era vello cando era novo, porque esta película ten 50 anos, Max von Sydow, como a quen di, palmou onte, e nesta película xa fai de anciano e debía ter uns 40 anos, non tiña máis. O sea, é un mítico exemplo de persoa que envelleceu moi rápido e despois se mantivo igual durante toda a vida. Probablemente esa sexa a filosofía correcta á hora de envellecer. É que a xente antes tiña pinta de vello antes. Eu sigo Sí. dicindo, non hai máis que ver os cromos de fútbol. Aí vese enseguida, que ves calvos con bigote de 23 anos. Eso é un espectáculo. Pobre o día, Dios mío. Exactamente. Bueno, pois esta película está baseada nunha novela cuxo autor pois non conoso. A novela é de William Peter Agora Blatty. estamos en O Exorcista. Ben, O Exorcista é a clásica, o sea, é unha película moi arquetípica porque realmente como creou un xénero prácticamente de seu e tal, é unha peli que a súa historia víchela ata a saciedade despois copiada, imitada, reproducida novamente. Antes estuvo La Profecía. Que é un pouco Pero o tema do exorcista é moito máis concreto, quero dicir, unha cousa moito máis en plan, pois a posesión dunha nena, que non se sabe moi ben o que lle está pasando, os médicos non atopan o motivo da súa enfermidade, a súa nai super preocupada, tal, ata que lle recomendan dirixirse a un exorcista católico. Isto é unha cousa importante porque creo que das igrexas cristiás, por lo menos das mainstream en Estados Unidos, a católica é a única, o sea, eu creo que nin protestantes nin anglicanos recoñecen estas cousas. Creo que o exorcismo é unha cousa propia do catolicismo e eu entendo que nos Estados Unidos, onde o catolicismo non é tampouco a confesión mayoritaria, debe de ser aínda unha cousa como máis exótica, non? Esa cousa que fan os... Eu creo que esta peli nós non entendemos ben no sentido de o choque cultural, o choque cultural que ten a nai da nena cando ten que recurrir á Igrexa Católica para que axude, porque para nós a Igrexa Católica é como a única igrexa que existe, pero probablemente pois en Estados Unidos fora como a unha igrexa moi concreta que ademais é como a que representa, pues, supoño, os irlandeses, americanos, os italoamericanos, os hispanos, etc. Pero que non é tampouco a igrexa nacional, digamos, da América WASP. Os Warren estaban ocupados. Claro, os Iker Jiménez e Carmen Porter estadounidenses. Entón, bueno, pois a película, esta muller busca un sacerdote que está atravesando unha crise de fe e que a súa vez, por eso te digo que todo isto é como moi arquetípico porque despois foi moi imitado. E a súa vez este busca o consello do padre Carras, que recordar que era, que o, bueno, pois como, no, perdón, este era o padre Carras que busca o consello do personaxe de Max von Sydow, que non me acordo como cojones se chamaba. El outro. Lancaster, Merrin, padre Merrin. Padre Merrin, sí. E entonces os dous fanlle o exorcismo a nena, tal e cual, e, bueno, non quero spoilear moito do que pasa, pero digamos que ten unhas escenas moi míticas que para a época moi desagradables relacionadas con esta nena. O interesante desta película pois son varias cousas. Unha, que deu pa un lote de secuelas as que teño entendido que cada unha é peor que a anterior e que tivo a súa máis recente secuela fai moi pouco tempo, no ano 23 ou 24, tivo a máis próxima. Incluída a secuela porno El Sexorcista, non? Que sempre está ben recordalo. E a segunda que probablemente sexa unha das películas con máis lendas urbanas da cultura popular.
porque eu non sei vos, pero esta película escoitei de todo, que había fotogramas nos que se vían cousas raras, que morreran non sei cantos actores, algún sí que é certo que morreu, pero quero dicir, Pero xa ti pois morre. accidentes que pasan, sabes? Non estaba Demo matando a ninguén, pero rollo eso, un montón de accidentes que dicían que sucederan, problemas que despois que arrastrou todo o reparto, é a típica película maldita. Ten varios cortes distintos, que tamén é unha cousa moi propia das películas malditas, e eso, diredes, bueno, que ten que ver co tema de curas no cine? Hostia, pois é a película por antonomasia no que os curas probablemente sexan as películas que en mellor imaxe dá dos curas porque son os que resolven a cuestión. Quero dicir, é como un rollo de hai Bueno, aquí un tamén mal son os que lían, sobrenatural claro. e os curas teñen poderes de verdade, digamos, para enfrentarse a eles. Tamén son Bueno, os causantes de todo, quero dicir. A ver, sí. no, porque Sí, eles na película son os que están aí loitando contra o mal. sí, pero tamén son os que liberan... Bueno, non quero entrar en Pero que cousas ti xa que... estás indo al Exorcista 2, non? Co tema de Pazuzu, non? De todo isto. No, pero no último corte, o sea, falaba Paco dos cortes que hai del Exorcista. Fixeron unha remodelación e un arreglo no que meteron mellores efectos especiais abaixadas a polas escaleiras mítica, na que a pequena estaca a columna para arriba e tal. E me parece que nun desos cortes meteron o tema de que o cura era xa se atopara con ese demonio antes e, polo tanto, como que o demonio lle botaba en culpa de que el estaba poseendo esa nena pola súa culpa. Que se non me houberas liberado, esta nena estaba tan pancha, pero tú andas por aí tocando cousas, non toques cosas, cura. Pero eu desta peli, a parte desa carallada, gustaríame salientar a banda sonora que ten, que non falamos dela no capítulo de bandas sonoras, É verdade. Clásico, Tubular Bells, clasiquísima. Mike Oldfield. e además esa escena de que está en todos os cartéis cando falamos do Exorcista, que é esa farola, o tío chegando con un maletín todo así medio ennegrecido, as sombras e tal, que para min é iconográfico do que ven sendo o cine de terror. Que non ten que ver ca película ese momento, o sea, non ten que ver coa línea argumental, pero sí que che mete unha cojone de Estou de acordo. presentación de personaxe, digamos. Completamente icónico ese cartel de película. E hai que dicir que esta é unha película que é moi difícil, incluíndonos a nós, é moi difícil que as xeracións que sucedemos a que tiña idade de ir a vela cando se estrenou, é moi difícil que entendamos o que foi esta película. Esta película no seu día foi un auténtico evento cinematográfico, é unha película que conectou moi ben co zeitgeist da época, no sentido de que é unha película que conectou moi ben cas cousas que lles daba medo a xente naquel momento. É unha peli que durante moito tempo unha xeración enteira recordou como a peli máis terrorífica da historia. É curioso como cambia a percepción destas cousas, porque se vos vedes o Exorcista a día de hoxe, dá moitísimo menos medo que, non sei, non me sai ninguna peli agora, pero Hereditary ou unha destas, non? Seguramente vos dé máis medo que El Exorcista, pero... Bueno, a mí pasábame con It, que de pequeno me acojonaba moitísimo e agora quédome dormido. Hostia, é verdade, It vela de pequeno e quedas traumatizado e a ves agora dis, pero que puta mierda de telefilme estou vendo aquí. Pois a min mólame, Estáse follando un pasamanso, payaso, pero isto que é, tío? Que dura tanto isto? Entón eso, aquela película foi na ver moitísima xente, e a xente saía, o sea, provocou auténtico pavor, non? E dai veñen todas esas lendas urbanas, non? Con que a peli estaba realmente maldita. Non sei que resposta tivo a Igrexa ante esta película. Moi boa Porque pregunta. sei que coa vida de Brian houbo grupúsculos que se puxeron bastante tolos, sei que con a última tentación de Cristo tal, e creo que con representar ao demonio tampouco había xente moi cómoda, pero non sei se foi campaña de marketing, porque tamén pode ter moita campaña de marketing de hai gente quejándose de que fan unha película sobre un exorcista.
Non sei se me explico. Bueno, é algo que temos que mirar e comentar nun futuro. Que ano esta peli, Foucault? De Do 70... 70 e algo, non? Dos 70, a primeira é do 73. Do 73, claro, joder, claro, en España isto tuvo que estar censuradísimo, non? Naquela época. Antes de Tiburón, que é do 75. Ujú. Ostras, que curioso, Tiburón que xa nos sona a cine moderno, esta que nos sona a peli antigua un pouco como cando comparamos Carros de Fuego e En busca de larga perdida. A morte de Franco como marcador de Sí. peli antigua a peli nova. Tal cual. Está aí a Bueno. fronteira. Eu creo que podemos dar un pequeno descanso, non un descanso eterno, que é o que tuvo o Papa, senón un pequeno descanso e continuar nun ratillo. Recorda que o noso podcast está disponible en YouTube, iVoox e Spotify. Nesta última agora tamén subimos vídeo. Que se queres máis parvadas sobre cine, sempre nos podes seguir nas nosas redes sociais. Búscanos por @cnegranostromo en Instagram e Twitter. Twitter agora chamase Xe. Sí, bueno, eu aínda lle digo Simago o Carrefour, así que imagina. Benvidos de volta á Caixa Negra da Nostromo. Vamos a seguir falando de curas e papas no cine, así que, Fer, que pataca no cinema nos traes? Bueno, pois hoxe vamos falar aquí dun libro, non? Dunha peli baseada nun libro, non? Que sempre me gusta recordar que hai 20 anos Foucault me spoileou o final, non? Nin olvido nin perdón de que me jodera El nombre de la rosa, non? Memoria histórica a tope. Efectivamente, eu son un elefante, non? Só para o malo, pero son un elefante. Teño memoria de jodida. O nome da rosa é un libro escrito por Humberto Eco e se fixo no ano 80, me pareceu ler antes, e a película fíxose somente 6 anos despois, no do 86, protagonizada por Sean Connery. Eu direivos que para min é unha das películas que mellor amosan a Idade Media. Mólame moito a forma que ten de amosalo, non? Ves aí o tema dos ambientes, o tema da vida monacal frente á vida dos paisanos, non? Dos labregos e tal. Se ve moito tamén o tema das vestimentas, non? Entre as diferentes ordes monacais, comparalas unha vez máis co tema dos labregos. Estéticamente pareceme moi guai. De que vai esta película? Esta película vai dun monxe franciscano que se chama Guillerme de Baskerville, que vai co seu aprendiz Azso, desplázanse a unha abadía que hai no norte de Italia, ou no norte de Italia no libro. Aquí non sei se estou mezclando a película e o libro, pero penso que no norte de Italia na película tamén, porque ali vai haber unha especie de cónclave na que se vai discutir, vai haber un enfrontamento da Igrexa Católica Canónica contra a Orde Franciscana, porque en realidad a peli non vai disto, pero a mí pareceme, quero dicir, sí que vai disto, pero en realidad este tema non é o MacGuffin da historia, non é o que... O gracioso é que na película parece que van todos a resolver o problema da película, pero de repente están sentados e falando de se Jesucristo tiña posesións, Exactamente. se tiña unhas sandalias propias ou andaba descalzo. Exactamente, a película en realidade vai de que cando se reúnen todos nesa abadía comeza a haber crimes e Guillerme de Baskerville pois fará unha investigación, crimes en plan de asasinatos, e Guillerme de Baskerville pois comenzará a investigar que ocorreu, non? Esta peli libro teno todo, porque ten eso, ten líneas argumentais filosóficas de
de que postura ten que ter o catolicismo ante o humor, que me parece un elemento moi curioso. Ten este congreso, ten a Santa Inquisición de paseo por aí, ten a dúbida de si se seguir a Dios ou se montar unha familia, ten de todo. A verdade é que sí, o libro é moi interesante e a película pareceme moi boa adaptación. Eu a peli tamén vergonza porque eu son fan de Conner e tal, e son fan do libro, é unha das que teño pendentes. Aínda nunca vin esa película. A mí foi outra película que me puxaron no instituto, no seu momento, e que disfrutei moito porque o profesor de filosofía analizou xusto, o profesor de filosofía, o que mándolle un saúdo, ojalá sea espectador, da Caixa Negra de Nostromo, o noso ben querido Shin-chan, que lle chamábamos. Joder, o noso ben querido. Sí, era ben querido. Era un dos profesores máis queridos no instituto, pero chamábase Shin-chan. Bueno, total. Chamábase. No DNI. Total, que Shin-chan nos explicou todo isto, explicounos as posturas do cónclave que decíamos antes en torno a se ter posesións ou non ter posesións, se a Igrexa podía ter pasta ou non. Exacto, porque a cuestión é que comentábamos que se fai unha especie de proceso contra os franciscanos porque os franciscanos estaban a predicar a pobreza, non como virtude, non? De que a Igrexa, os homes religiosos tiñan que ser pobres, non? Como símbolo de santidade, e a Igrexa Católica reúnese aí para debater se iso é unha postura que poden tomar libremente ou se directamente é unha herexía. E, de feito, hai outra línea argumental, que está chea de líneas argumentais, hai outra línea argumental na que... como se chama o actor que fai de Hellboy? O tío este grande... Ron Perlman sale facendo de Chepudo nesta película. De Salvatore, non era Salvatore? Salvatore era un dos poucos que quedaron vivos dunha liña da Igrexa que defendía o voto de pobreza hasta tal punto que pregonaban casi matar aos ricos. Entón, sale como personaxe, fala o Guillermo de Baskerville sobre esa línea e como nun pasado el estuvo defendendo que non había que queimalos e por eso veñen os da Inquisición tamén a facer un paseo por aí. Bueno, é bastante complexo en canto a esos contidos histórico-filosóficos. E o que comentaba antes aquí a corte era precisamente ese enfrontamento entre os benedictinos, porque os anfitrións da abadía é unha orde benedictina. Os benedictinos están sempre moi enfrontados fronte aos franciscanos, porque os benedictinos son estes que teñen o ora et labora como lema, non? De que hai que rezar, pero tamén hai que dar o callo e gañar os cuartos, frente aos franciscanos que son máis son os hippies, non, da Igrexa, de hai que vivir na natureza cos animais e ser pobre, non? Teñen uns debates moi intensos no que casi chegan ás mans. Está moi cuidado, a película está moi cuidado estéticamente porque che mostra a diferencia dos roupaxes dos franciscanos ca dos curas que viven no como se di, no propio mosteiro, como dos que veñen ao propio cónclave a falar e a investigar no tema de se Cristo tiña propiedades ou non, e ves que o propio Guillermo... Porque no versículo non sei que di que Cristo tiña unha bolsa, e tipo, agarrades vos a esa bolsa para dicir que Cristo non sei que tal. A verdade é que está moi curiosa, non? Pero ademais son dúas cousas que se poden argumentar en realidade, non? Porque seguramente a nós como persoas de esquerdas pídenos o corpo un pouco aliñarnos cos franciscanos neste tema, pero... Para por ti que eu quero ter terras como galego. Aí está, pero os benedictinos realmente din se Deus é o máis grande, a forma de honralos era darlle o mellor, non? E para eso temos que ter, para facerlle catedrais, para... Non, pois son dúas posturas que a verdade é que se poden argumentar e é unha cousa... A min interésame moitísimo. Esta película hai que decir que tamén un dos grandes videoxogos da historia dos videoxogos de España é La Abadía del Crimen, que é basicamente xogar esta historia. Sí.
Pasa que non conseguiron Non os dereitos e non lle puderon chamar el nombre de la rosa, pero... Bueno, la abadía del crimen foi como, bueno, pues chamámoslle así, ala, Sí, sí, sí. hai unha abadía e hai crímenes. É como se, oeche, dasme os para Parque Xurásico, dasme os dereitos? Non, vale, pois... El Parque dos O Dinosaurios. Parque dos Dinosaurios. Monte Xurásico. Port Dinosaurio. Por dinosaurio. Monte Xurásico. Bueno, tú viste de eso, pero Eurodinosaurio. teño un xogo de... Esperai un segundo, seguide falando. Pois Fuco, eu recomendo xa, porque Sí, teño moita eu gana. entendo que sendo tan de misterio, tendo lido o libro que sabes como remata, pois, pero Dinosaurio Islas. home está aquí a amosar, que eso non sei o que é, o que está amosando agora mesmo a corte. Un xogo de mesa que non ten os dereitos de Parque Xurásico. Ah, pois tal cual, a illa dos dinosaurios, ¿no? Mira, pois literalmente o que estaba dicindo eu. O que lle dicía a Fuku é que vale para todos os que estedes escoitando, aínda que lerades o libro, e se ibades como remata, eu penso que ver a peli paga a pena. Penso que está moi ben. Se non listes o libro, aí xa teño máis dúbidas, porque que a mí me gustou moito o libro, e non sei se despois de ver a peli vai haber ganas de facelo, pero bueno, en calquera caso, son dúas obras moi boas, tanto o libro como a peli, e para mí recomendables. Pois nada, dito isto, pasamos ao seguinte filme que me toca a min, que non é un filme, que é unha serie que vou a recomendar, que está en HBO, podes ver, son dúas series, o sea, son dúas tempadas interconectadas, pero podes ver unha sin ver a outra, non hai problema, que son The Young Pope e The New Pope. Son dirixidas por Paolo Sorrentino, o tío que fixo cousas como La Gran Belleza ou La Juventud, un tío que cuida moito a estética, e neste caso temos a Jude Law facendo do Papa ficticio Pío XIII e a John Malkovich facendo do Papa que sucede a Pío XIII. E como son figuras moi contrapostas e nun momento dado a Jude Law pasalle algo e ten que ser sustituído por John Malkovich, ves moito a vida interior, o monólogo interior de todos estos cardenais que aspiran a ser papas, ves como o papado limpia un pouco a súa imaxe e barre para dentro problemas en África e problemas relacionados coa pederastia, ves como hai relacións políticas, ves como hai famosos que veñen ver ao Papa, está moi ben, está moi cuidada estéticamente. Non quero contarvos o contido de ambas series, porque é destas series que Teño unha mala noticia que dicías que estaba en HBO, pero creo que a quitaron de Max por algún motivo, que o HBO de agora. Ah, sí. É que estou aquí comprobando e Ostras, non que está. raro, porque non é produción propia, Sí, Pero igual, por tema, xa sabes como isto, temas de dereitos de emisión nun país ou noutro, ao mellor agora en HBO España non está disponible por algún motivo. Ostras. De feito, en Film Affinity, que che adoita aparecer en que plataforma de streaming podes ver todo o que teñen ali indexado, non aparece ninguna. Pois hai unha plataforma web Que se que chama Emule. non iba a decir Emule, iba a decir que é como un torrente de ideas no que o podes conseguir. Hai un cardenal que sobresale para min, que é Javier Cámara. Javier Cámara fai de cardenal nesta serie, fai un papelón. De feito, foi a primeira vez que o vin facer un papel serio. Quen dixeches, perdón? Javier Cámara. Vale, que che entendín Javier Cárdenas. Decía, como? No, Cárdenas non. Cámara. Hostia. Fai un papel serio, fai un papel moi profundo, e recomendo vos ver estas dúas series. Pois se xa non están en HBO, pois eu recomendo que accedades a elas de alguna maneira, que vai máis na liña dos franciscanos que na liña dos outros curas. Dito isto, iba a decir que sí. tuvo aí unha época, Javier Cámara, de facer moita producción estadounidense, non? Porque tamén estuvo en Narcos.
Son máis ou menos do tempo, non? A primeira temporada disto e as temporadas aquelas de Narcos. Sí, bueno, ahora está con Rapa, a topísimo. Tamén fai un papelón, pero bueno. Nada, e Fer, que nos traes? Bueno, pois eu traigo aquí para... Xa sabedes que eu non me podo resistir a falar do que eu chamo os clásicos da sobremesa, destas películas que cando éramos eu como rapaz neno dos 90 que non tiña vídeo na casa, para min era o momento de poder ver as pelis, a ver que me botaban. E vou falar dun clásico que tantas veces botaron despois de comer na televisión en aberto, que é Sister Act, unha monja de cuidado, que é unha peliculón de Whoopi Goldberg, facendo de monxa, non? Que daba pois moita risa e que a todos nos molou. Sister Act e Sister Act 2, non? Que había segunda parte. É unha peli do 92, como vos dicía, con do 92, sí señor. Eu tampouco facía eu moito anterior, porque eu sí que me sonaba que saíra por cando eu era así. Era do 96, 98. Ah, vale, pensei que ti dicías que se che facía máis bella, pero non. Sí, tiña que ser por esa, eu mesmo non recordaba así. Bueno, a peli vai... Teño que dicir que unha hipotética Sister Act 3 ten ficha en Film Affinity. Hipotética. Bueno. Hipotética, pon Sister Act 3 2025, terceira entrega da franquicia cómica musical. Bueno, temos que ir ver eso ao cine. Non sei, eu xa piquei con El Rei de Zamunda e non me volven colar. A de... Vaya puta mierda, espectacular. Nin sequera me atrevín a ver a de Superdetectiva en Hollywood, esta que fixo hai pouco. A mí que me molou foi Chicas Malas remake que o convertiron nun musical. Loquísimo. Bueno, continuamos. Por favor, de que vai Sister Act? Bueno, para quen... Sister Act vai de Whoopi Goldberg, que é unha cantante de Las Vegas, non? Aí do mundo... Pero do Las Vegas dos 90, do Las Vegas sórdido, non? Do Las Vegas aí de arruinarte, de poñerte fino, non? Que maten unha prostituta na habitación do lado do hotel. Exactamente. Porque foi sempre Las Vegas. Claro. Sí, pero agora... Ir borracho por aí. Resacón en Las Vegas danos unha imaxe de Las Vegas que pese a ser a peli tan bestia e tan tal, é moito máis amable, non? É moito máis, como se desfasa en Las Vegas, e non é tanto mundo sórdido, non? Nicolas Cage borracho nunha esquina. Exactamente. É o Las Vegas de Nicolas Cage borracho nunha esquina. Nuno destes motéis de mierda, non? Bueno, esta señora é unha cantante en Las Vegas e é testemunha dun asasinato. Entón, métese nun programa de protección de testemunhas da policía e con moi bo criterio, a verdade, deciden metela onde menos o poden esperar, que é nun convento con monxas. Entón, meten a tipa nun convento ali cas monxas e claro, imaginadevos unha estrela de Las Vegas acostumada ao luxo e a festa e tal, metida pois ali nun convento católico, non? Entón está ali un pouco fora de lugar, aburríndose como unha ostra, ata que ingresa no coro. Están ali, bueno, claro, todas as monxas ali a máis superiora e tal son moi ríxidas, todo é como moi clásico e non lles vai nin dios a misa e tal. E a tipa mete... Perdona que te interrumpa. Que carallo tes aí na televisión detrás? Teño o... mira, saltoume agora, estaba aí co feed de 24 horas da Praza de San Pedro no Vaticano, pero coñécese que me cambiou a cámara agora, estamos usando aquí unha imaxe da Virxe, non? Con Neno. Estamos aquí, bueno, 100% comprometidos ca temática de hoxe. Por dentro que xa era noite no Vaticano, non? Cando empezamos a gravar isto, ainda era de día en Galicia, pero ali, claro, non. O sol nunca se pon no Imperio Católico, non? Un pouco, aí está o rollo. Bueno, que dicía, que o convento ali, pois, monxas clásicas, ríxidas, de normas, de horarios, de facer as cousas como se fixo toda a vida. Hora de labora.
E chega esta, e métese no coro, e ve que o coro é unha puta mierda, e di, veña, que podemos facelo un pouco mellor. E mete aí, pois, rollo blues, rollo gospel, na igrexa católica, e monta unhas festas que te cagas ali no coro, non? Con, pois, música moito máis moderna, moito máis guai, a xente empeza a correrse a voz, a xente empeza a ir aí a ver a misa porque dá gusto ilas cantar e tal, e isto, bueno, pois provoca certas tiranteces ca xefa, non, do convento ali, porque bueno, por un lado ca xefa do convento, porque non lle mola, non, que a frivolidade que trae esta muller, e por outro lado, pois coidado, porque está a chamar moito a atención. Hai que recordar que estaba aí en plan para pasar desapercibida nun programa de protección de testemunhas, non? Entón hai un pouco ese rollo, non? Porque hai que dicir que as monxas tampouco saben que ela non é monxa en verdade. Entón, pois hai un pouco ese rollo de que non descubran que en realidade non son monxa, pero non podo evitar ser un artista, non? Entón, un pouco así a peli. A peli é, por suposto, de coña, non? É unha comedia. E foi moi famosa nos anos 90, eu creo que foi como eu coñecín a Guppy Goldberg, non? Tamén hai que E dicir. con eso Ou con ou voz. falando co fantasma dun morto. Sí, Tamén. as pelis de Whoopi Goldberg son esas dúas, Sister Act e Ghost. E que hai que dicir, hai que dicir que Guppy Goldberg comezou moi tarde no mundo da interpretación, porque a primeira peli de Guppy Goldberg é El color púrpura. El color púrpura eu penso que xa é de que do 89 ou algo así, deixame mirar A dos nazis. Non, é a dos negros en Estados Unidos, sabes, Bueno. A dos nazis non. É a que fixo, é a boa, é a que era a boa de Spielberg antes a dos nazis. El color púrpura, do 85, pensei que era máis bella el color púrpura. Pensei que era máis nova, perdón, el color púrpura. Pero bueno, quero dicir que empezou tarde Whoopi Goldberg na interpretación. Bueno, a min gustarame moito daquela, pero claro, é unha peli moi lixeira e unha comedia así noventeira e tal, que bueno. Ten segunda parte, por certo, na que volve. Na que volve, pero xa volve xa non escapando de ningún asesinato, volve porque as monxas lle piden axuda para tratar de meter en vereda uns rapaces meter en vereda, provocar o interese duns rapaces nun colexio relixioso, non? E a segunda peli é na que colle uns rapaces para montar un coro e competir nunha especie de competición de coros así relixiosos e tal. Máis parece máis un argumento dos anos 2000 xa. Sí, pero non sei de que ano será a segunda peli, pero bueno, a segunda peli. O que pasa é que eu penso que a xente igual se acorda máis da segunda, porque ten partes así máis memorables, non? Dos rapaces do coro que meten aí, ao final acaban sendo máis que un coro, unha especie de rollo de banda de hip hop e tal, igual a peña se acorda máis deso, pero que cantan, é na que cantan a de O Happy Day, non? Na segunda, non é na primeira, pero bueno, Whoopi Goldberg, o sea, vou facer unha pregunta moi de non ter nin puta idea, pero ela é cantante de verdade? Que eu saiba non. Idea. Non sei se canta de verdade na peli, é unha boa pregunta, pero o sea, non accedeu ao mundo do espectáculo por ser cantante, non. Porque actuaba e lle cuadrou facer de monxa. Agora ben, se tamén canta, pois eso sí que a verdade é que eso sí que non o mirei, e sería vou verse o atopo por aquí. Por certo, é verdade que estaba aquí lendo unha cousa un detalle que se me esquecera da primeira peli. Na primeira peli acaba ten tanta sona o coro que monta e a tanta xente a iglesia que o Papa en persoa acaba visitando o convento destas monxas para escoitalas cantar. É verdade, Carallo. se me olvidara. Pois sí que sale o Papa. Sí que sale o Papa, ao final saiu o Papa na peli. Eu recordaba que había unha especie de xerifalte o que lle preparaban unha especie de concerto, pero non recordaba que era o Papa, eu recordaba que era como arcebispo ou algo así, sabes? Pero sí. E despois, ben, Sister Act 2, que só é do ano despois, é do 93 xa, que isto é raro. Gravaron todo junto. Como o Señor dos Anéis, non?
Sister Act 2 de vuelta al convento, se estrenó aquí. Efectivamente, non? Sí, porque se chamaran Sister Act 2 La Venganza, sería outra cousa. Efectivamente, estou confirmando o que dixen antes, non? Esta marcha do convento volve a ser cantante, pero volve a ser contactado por estas monxas pedíndolle axuda para que lles axude cos rapaces dun colexio conflictivo, non? Ali de... Entón, pois... Bueno, películas curiosas e que foron moi famosas no seu día e que me gusta sempre traer. Vale, pois eu traio vos... supoño que todos vistedes El Código da Vinci. Aí Tom Hanks Sí. descubrindo quen era a devandeira, o sea, a herdeira de Jesucristo, non? Pois o Código da Vinci ten unha precuela que se chama Ángeles e Demonios, feita no ano 2009, que o argumento é o seguinte. Hai un acelerador de partículas creando algo que chamaron la partícula de Dios e hai uns curas aí traballando. Consiguen crear esa partícula super explosiva e chunga e de repente aparece un dos curas que traballaba aí asesinado sin ollos. Porque o asesino lle arrancou os ollos para abrir a caixa forte onde estaba esa partícula de Dios. Mentres tanto, o Papa morreu e están en cónclave de decidir quen é o novo Papa. Pero os Illuminati entran en pleno cónclave e secuestran aos que queren ser papas e dicen que van a matar a un a cada hora e que se non ceden ante unhas peticións, que non me acordo cales eran, seguro que eran super absurdas, matarános a todos e reventarán Roma con esa partícula de Dios. Entón, Tom, xunto con unha muller secundaria que non me acordo quen é, pero que está por aí para facer bulto porque quen resolve todo é Tom Hanks, descubren que é todo mentira e son os cristianos máis conservadores que queren facer ver que os Illuminati queren facer un cambio na igrexa. Entonces, hai todo un plan para que o malo mate a todos os candidatos e se faga pasar polo supervivente que salvou a Roma de estoupar e ser como o Papa definitivo. Contado así parece guai. Bueno, non vin a peli, pero a xente que leu o libro e que lle fan deste tipo de novelas din que é a mellor desta autora de Ángeles e de Anxos e Demos, non? Tamén é que Dan Brown, eu nin lin a Anxios, o sea, nin lin a anterior novela, nin vin ningunha das pelis. Dan Brown é un tío que me dá moitísima pereza. Pero creo que non é culpa del, creo que é culpa de que cheguei a él a través de Iker Jiménez, entonces dame pereza. A ver, eu lin El Código da Vinci, pasei no ben. É divertido o Código da Vinci. Sí, eu penso que o problema que ten Dan Brown, o problema que ten el Código da Vinci é, como a ben distí, que a xente se flipou moito, quero dicir, hai que entendelo como que é unha novela medio pulp de misterio. A xente aquí parecía que viña a desvelar misterios en serio, ou que era algún tipo de desde soflama teolóxica en serio, non? E claro, se o tomas así, pois non. Sabedes? Quen estuvo tamén de aventura, que me veo ahora a cabeza, quen estuvo na súa última aventura no Vaticano? Dime. Indiana Jones, no último videoxogo. No videoxogo, xa dicía, non me acordaba eu de que estuve no Vaticano. No último videoxogo que fixeron, a primeira pantalla, digamos, o primeiro mundo no que está Indiana Jones é vestido de cura polo Vaticano, resolvendo misterios. Moi na liña de Dan Brown tamén. Hostia, pois eso estaba guapo, aí de infiltrado no Vaticano Indiana Jones, non... Sí, de feito pégalle, en lugar de pegarlle a nazis, pégalle a fascistas seguidores de Mussolini, porque aínda non estaban os nazis por aí de paseo. Despois aparecen os nazis, pero os primeiros aos que lle pegas son os seguidores de Mussolini. E atopase con Deus para que lle firme a Biblia, non? como na terceira, Indiana Jones. De feito, hai unha escena moi graciosa deste videoxogo, é que, claro, estáse facendo pasar por cura. Entón ven un nazi, séntaselle no
no confesionario, dice, bueno, señor cura americano, necesito que me confiese. Yo, venga, vale. Dice, mira, que estoy con una joven y la he dejado embarazada. Bueno, eso pasa ya calquera, tal, veña eso, reza tres Padres Nuestros. Dice, no, pero es que me ha acostado con su madre. Dice, bueno, pues reza otros 2 Ave Marías. Pero es que creo que he dejado embarazada a su madre. Dice, pero, ¿qué animal eres? Y yo, tipo, usted no es un cura. Y él, a tomar por culo. Mete unha hostia, dixo, no sí. Además, o puñetazo é a través do confesionario. Rollo pool total. Oh, qué bo, tío. No tenía billete. Non Sí, eu non rezou, tenía billete. non rezou os Ave Marías. Bueno, creo que nos quedaría falar tamén de cando van polo Vaticano porque sí, nalgúna película, porque tamén pasa. Non sei se vistedes Eurotrip. Por suposto, por suposto. No, eu penso que non. En Eurotrip é a peli vai sobre un americano que está ligando por chat, porque son pelis de cando víamos pelis de pilleros. Pues tes que vela, que destas pelis de adolescentes salidos de... Temos que facer o especial de adolescentes salidos, Sí, pero sí, esta sí. é unha das que sobresalen. Entón o tipo está ligando por chat e o seu mellor amigo dicelle, seguro que é un gordo de non sei donde que te está puteando. Que non, que é unha europea moi guapa, non sei que. Bueno, total, todo leva un equívoco, entón decide ir a Europa de viaxe para encontrar a Buenorra e liarse. Perdón unha cousa, que vouche facer un apunte aí. O que pasa é que el pensa que está a falar con un home todo o tempo. Porque se confunde, el pensa que está falando con un tipo que se chama Mike, en realidad está falando con unha tipa que se chama Mika. Isto é como Noah, do diario de Noah, que nós pensamos que é unha tía, pero en realidad é un tío. Pues, igual, e manda unha foto de... Aquí estou co... claro, porque el é para practicar alemán. Está falando con unha alemana. E manda unha foto de aquí estou co meu irmán. Pero el lee e entende que irmá. Non, entón ten a foto do tío e a tía e pensa que ele está falando co tío. E a tía está buenísima. E cando a tía intenta ligar, o tipo pensa que está o alemán intentando ligar con él e bueno, a homofobia aqueles anos cabrease e manda a tomar polo cu, non? E logo descobre que a que estaba ligando era a tía con él e vai ali a desfacer o... Bueno, pues neste viaxe pasan unha serie de cousas absurdas, como pasan por Ámsterdam e comen unhas magdalenas pensando que se colocan, pero eran magdalenas normales. Hai un tío que vai de putas e resulta que é unha sesión BDSM chunguísima, entón dinlle, ¿quieres saber la palabra de seguridad? Bueno, vale. Eso non o contes, tío, que é un chiste boísimo. É que é boísimo. Pero o que sí que se pode contar é que a madame dese burdel de Ámsterdam é Lucy Lawless, Xena la princesa guerrera. Non fai falta identificala, o nome comprendese no momento. Pois cando están pasando por Roma, porque claro, fan un viaxe por toda Europa porque son americanos e teñen pasta, menos cando se quedan sin pasta, pero chegan a un país tan pobre que son ricos con $1. Bueno, xa se me vai. Total, volvendo, están en Roma, non? Están mirando polo Vaticano, como que se perden da visita guiada, e empezan a abrir armarios. En un armario que abren hai unha corda moi grande, e un tipo tira e dice, para que será esta corda? E é a corda de avisar que morreu o Papa cunha campana, non? E todo fora na Plaza de San Pedro, como están aí ao lado de Fer ahora mismo. Sí. Ai, que morreu o Papa, Dios mío, tal. Empezou a misa, aquí. Aquí atrás están dando misa. Que prendenlle lume unhas cortinas sin querer, e tal, e tíranos nunha cheminea, e claro, sale a fumata blanca. O tipo tropeza, enrédase noutras cortinas, cae o sombreiro do Papa na cabeza e sale ao balcón e dice, xa escolleron Papa, que rápido. Da aí todos os medios internacionales, isto é histórico, nunca se escollera un Papa tan rápido. Rápido. En fin, peliculón, é unha peli que vos recomendamos ver, é unha peli de mierda, pero esas son os mellores. Ostras. Despois, Misión Imposible 3,
cando están buscando a pata de conejo esa de Marras, van ao Vaticano. Non me acordo a qué, pero van ao Vaticano. É que en Misión Imposible nunca importa os motivos das cousas, importan as cousas. E Casi todas as pelis de Misión Imposible se confunden unhas con outras, pero non pasa nada porque o importante non é a trama. E en Spectra, a de James Bond, tamén vai a frustrar unha reunión de Spectra no Vaticano. Porque daquela debía de estar de moda pasear polo Vaticano e dicen, pois veña, pois sitio guai, o Vaticano. Seguro Vale. que che pagaban por gravar do Vaticano. Eu non sei se vos acordades de algunha película máis que fose así gravada no Vaticano. Bueno, Eu creo que Padrino parte 3 ten Padrino algunha parte escena, 3. non? É o que iba a dicir eu, que van ali ao Vaticano, non, un pouco a expiar pecados, Michael Corleone, efectivamente, van por ali. Non me acorda ben de... Podemos usar esta parte na que falamos de El Padrino parte 3 para decir que se este episodio se publicou despois do día 13 e o Papa sigue vivo, podedes ir ao capítulo anterior no que falamos de Mafia no cine, e se este episodio se publicou antes do día 13, o día 13, que é o futuro, pero para non ser o pasado, gravamos con... Estás liando moito. Gravamos con Sofía Naseiro un especial de A Mafia no cine. Tamén é unha miticada de amosar o Papa e a Praza de San Pedro, cousa así, nas películas apocalípticas. Sempre hai como algún momento, non? Estou pensando agora mesmo en 2012. Que van todos rezar aí a... Pero eu penso que en Armageddon tamén, non? Sóname que hai algún tipo Alguna de aliens que veñen invadirnos. Seguro. En Mars Attack seguro que reventan o Vaticano ou algo así. O sea, non podería asegurarlo agora, pero seguro. Pero se non, ve de Mars Attack, que sempre é unha boa idea. A mí pareceme guai, agora hai certa moda de decir que é unha mierda, eu non entendo. A mí me parece que está de puta madre. É super divertida Mars Attack. Claro. Tamén está doblado ao galego. Dato. E antes de que demos por concluído este extra, a mí gustaríame que especuláramos un pouco de que molaría que viñera de próximo Papa, non? Eu son moi partidario do Papa Negro, non? É unha cousa que estamos aí. Non houve aínda nunca un Papa africano. Eu só quero dicir unha cousa. A Igrexa Católica só contempla que o Papa tiña que ser un home católico maior de non sei cantos anos. Creo que case estamos para ser papables, Eso é verdade, Eso que dice é verdade. Non necesitas estar ordenado, nin ser sacerdote, nin hostias. E Papa Chino? Que Papa Chino estaba guapo, Sí. O japonés, para facer homenaxe ao silencio. Al silencio, sí. Un Papa de Nagasaki ali. Pois non. Eu quero un Papa italiano, porque somos uns putos pringaos, sempre houve papas italianos e somos a primeira xeración que non ten un puto Papa italiano na súa vida. Temos o polaco, temos o argentino, temos o alemán. Rouco Varela. Vamos volver a tradición. Papa italiano. Rouco Varela xa se retirou ou se non se retira esta xente, non? Non, hai un momento no que pasas a ser demasiado maior para poder votar no cónclave. Creo que ata os 70 e pico. Eu creo que Rouco Varela xa non pode ir ni siquiera a un cónclave por eso. Vos pensades, sí. No cónclave falarán todos latín, en plan lingua común de Igrexa Católica? En The Two Popes puñano como que sí, non o sei. Eu imagino que falarán máis inglés que outra cousa. Pero, bueno, gustaría pensar que fala latín, a verdade. Pois que queres que che diga? Rouco ten ido a eses cónclaves. Eu non vexo a Rouco falando inglés, eu vexo máis falando latín, de feito. Pero Rouco falará español alto e... Da igual, total, ninguén lle interesa o que diga. En The New Pope e The Young Pope mostranche además como algo super incómodo o cónclave. Como que están todos a batallar de a ver quen tal, as votacións a veces non salen, entón sale a fumata gris, non? En plan, non se escolleu o Papa. Claro, debe de ser o momento máis parecido a crise de partido, pero na Igrexa Católica. Como o BNG en Amio, non? Ali na Igrexa Católica. Buah. Molaría moitísimo que houbera unha escisión católica. Unha escisión aí de repente, en plan, bueno... Sabemos si Beiras está bautizado. Fomos votar e decidimos que nos imos mitad dun lado e mitad do outro.
Hostia, enorme. A min, sexa o que sexa, a min gustaríame que elixira un nome de papa ben, como Dios manda, porque Juan Pablo II, Benedicto, Francisco, eu quero un Inocencio. Que pasa cos franciscos? Eu quero un... Ei. É demasiado normal. Eu quero un Inocencio. Ou un A mí molábame Clemente. as rimas. Juan Pablo II te quiere todo o mundo. Benedicto, aquí sube palito. Benedicto aquí sube palito moi... Benedicto, aquí sube palito, estuvo moi guai. E con Francisco haberá algunha que non... Creo que non. Pasou así desapercibido para as juventudes papales. É En que plan, escolleu unha que rimase mal. Básicamente. León é un bon nome do papa. Ou un papa francés que devolva a corte papal a Aviñón, non? No, León non, porque como diría Homer Simpson, y le llamarán León, mamón. Bart. Papa Bart. Nada rima con Bart. Juan é un bon nome de papa. Joder, pero xa levamos 23 Juanes. 24 sería ahora. 24 sería. Sí, pero sin embargo non houve ningún entre o da época do nome da Rosa, que era Xoán 22, e o seguinte Xoán 23. Foi un nome que caeu así moito de moda. Pois mira, non hai un Papa Bart, pero sin embargo o patriarca de Constantinopla, é dicir, o patriarca ortodoxo actual, chamase Bartolomeo I. Oh, cuidado. Así que estamos ante o Papa Bart. Pero siga vendo patriarca en Constantinopla. Sí. Victorio. Papa Victorio. Victorio. Non sei se houve algún, pero Ni idea. mola. Bueno, creo que Creo que xa é parir por parir isto, non? Igual, podemos deixar espacio a que poñades nos comentarios como queredes que se chame o Papa. Sen xa non hai. O mellor xa está nomeado cando publiquemos isto. pero Papa negro ou chino molaba, un algo así que lle dé color a cousa, estaba guapo. Que lle dé color a cousa, vale, Fer. Quero decir, Papa people of wow. color, non? Un Papa wow que cando chegue a Papa dice, pues me siento mujer. O primeiro Papa queer. Papa cool. Primeiro Papa queer. Espectacular. Bueno, creo que estamos a puntito de que nos chegue unha demanda de abogados cristianos. Un saludo, Polonia. Y con esto, vémonos no próximo episodio, que será Extra Reyes no cine. Quen sabe? Quen sabe? Oxalá. Ata a próxima. A próxima. Chao.